ser artista, como Pablo Ruiz Picasso, que non sei lo que pensa cando pinta seus cadros. Picasso é un artista, ou quizás é un mago, mistura as cores ou un pincel máxico. Dibuxa ollos grandes e desordenados con boca que nace o nariz perfilado. Que pintan los lenzos, corpos rotos extraños, que fondei dos nenos con tan só miralos. Que mira Picasso cando pinta os seus cadros? Non sei o que ten, de artista ou de mago, de tolo ou chiflado. Sei que va.